Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns, día 3 do mes de febreiro, na radio e na televisión de Cerceda, tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Pois hoxe lles imos a falar da xornada informativa sobre o nó de transición xusta que haberá en Cerceda, que será este próximo xoves. Tamén falaremos de que este domingo que ven hai teatro familiar. Falaremos das excursións, a máis inmediata a Padrón do día 16 xa está completa, saberemos das demais que vai organizar o Departamento de Benestar e para elo falamos hoxe coa concelleira de Benestar, Catrina Queijo. Recordamos tamén que o Concello dispón de un banco de alimentos que este ano ou a principios deste ano se viu máis que noutras ocasións ampliado polos donativos. De eso falaremos como do programa de envellecemento activo que leva a cabo o Concello de Cerceda a través da actividade en forma corpo e mente, e falaremos de clases de acordeón, do servicio de información por WhatsApp municipal e nos deportes falaremos dos resultados dos nosos equipos desta fin de semana e pecharemos co tempo, donde para mañán haberá un pequeno aumento de nubosidade, pero despois de cara aos próximos días volverá o sol. Este próximo día xoves, día 6 de febreiro, o Instituto para a Transición Xusta organiza en Cerceda unha xornada informativa sobre o nó de transición xusta de Meirama. No evento van a participar representantes do Instituto para a Transición Xusta, representantes do Concello de Cerceda e representantes de empresas, entre outros actores. O obxectivo desta xornada é o de informar sobre o procedemento e os requisitos aplicables ao concurso público para a capacidade de acceso á evacuación da rede de enerxía eléctrica no nó de transición xusta que temos en Cerceda, en concreto chamado de Meirama. No evento tamén se presentarán algúns dos proxectos empresariais apoiados financieramente polo Instituto para a Transición Xusta do Goberno e se informará sobre as próximas liñas de axudas a empresas pequenas ou proxectos de investimento necesarios para dinamizar económicamente as zonas de transición xusta, que é evidentemente a zona tamén de Cerceda. A xornada celebrarase de xeito presencial este xoves no Viveiro de Empresas no Acevedo. A asistencia é libre e gratuita ata completar o aforo. Cambiamos de tema. O domingo que ven volve a organizarse teatro infantil. Dende o Concello de Cerceda, dende a Concellería de Cultura, organizan para este próximo domingo que ven, día 9 de febreiro, a representación teatral Cabicibai de Pablísimo. Será ás 12:30 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Cabicibai é un espectáculo sobre rodas, unha bicicleta, un camisibai e 3 caixóns dos que poden sair calquera cousa. Pablísimo é unha compañía especializada en narración oral, teatro de animación e a lectura e teatro infantil, creada polo actor e dramaturgo e contador de historias Pablo Sánchez. Os seus espectáculos de pequeno e mediano formato toman sempre como base a literatura infantil a través de contos clásicos, contemporáneos e contos de creación propia. Así que lembren, xa poden facer as súas previsións este domingo que ven no Auditorio Municipal de Cerceda ás 12:30 con entrada gratuita. Terá lugar a obra de teatro Cabicibai de Pablísimo. Agora falámosles de excursións, porque o Concello de Cerceda programou varias excursións para os próximos meses. A máis inmediata xa vai a ser este próximo día 16 de febreiro, excursión que xa está completa con 2 autocares que vai a ser a vila de Padrón, donde van a visitar
a feira de Padrón e despois terán un xantar baile no restaurante Os Robles. Esta xa está pechada, pero xa se está preparando a seguinte, que tamén será de un só día, e que vai a ser a Vilanova de Cerveira, a súa feira, e tamén ali haberá xantar. Eso será para o 12 de abril, aínda non abriu o plazo. Mais adiante tamén se vai a programar en maio unha de varios días que vai a ser a Cataluña, en concreto a Salou e os seus arredores. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta do Concello nas oficinas de Servicios Sociais. Hoxe tivemos con nos aquí a concelleira de Benestar, a Catrina Queijo, que nos falou destas excursións. A máis inmediata é o 16 deste mes. O 16 de febreiro, sí, que sería a Padrón, a feira a Padrón. E logo para un pouco para pasar o día, tamén puxemos a comida nos Robles, que é un sitio tamén que a xente suele gustarlle, e tamén un poquinho de baile, que tamén non disgusta. Entonces así, ese día, o primeiro día, xa prácticamente enchemos os dous buses que levamos. Van dous buses cheos, son excursións as de un día que a xente, polo que podemos comprobar, anótase, ademais en masa. O precio sigue sendo o mesmo que desde fai, creo que se non me esquezo máis de 5, 6, 7 anos, o mesmo precio. Sí, a verdad que desde que cheguei aquí xa había esa tasa posta de 22 euros por persona. Claro, agora chegado a este punto, supoño que naquel entonces, eu que sei, pois subvencionaría o Concello un 30, un 20%. Hoxe en día é máis dun 50% o que estamos a subvencionar dentro do Concello. Unha subvención evidentemente importante. Esta vamos a deixala atrás, xa está completa, pero... Xa está completa e cerrada. Por eso, pero creo que xa hai máis preparadas, non? Sí, así para antes do verán, outra que tuvo moito éxito no seu día foi Vilanova de Cerveira, no que naquel entonces, como había xa un restaurante cerrado, no que non collía máis xente, ao final só pudemos salir con 2 buses, pero vimos que quedou moita xente sin poder ir. Por eso, este ano vamos a anticipámonos un pouquiño para que así poderamos coller un restaurante con máis capacidade e tamén poder contratar máis autobuses. Imos un pouquiño con anticipación para que esa xente que queira ir, pois, na medida do posible, que poida ir a maioría da xente. E de canto estamos falando? Porque, se non me esquezo, a última vez foron, non sei se incluso ata 3 autobuses, ou así. Non, eu creo recordar que foran 2, pero que quedaran 2 en terra. Eso, algo así. Foran 2 autobuses, pero 2 quedaran en lista de espera. Ben, 2 autobuses ben, máis de 100 personas. Entonces, claro, vendo a demanda, pois por eso nós este ano anticipámonos para ver se desta maneira podemos ter o máximo de espacio posible, tanto no restaurante como nos autobuses. Ben, por lo tanto, aínda non abriu plazo. Isto vai a ser... No, pero vai abrir pronto, a pesar de que a excursión sería o 12 de abril, sábado 12 de abril. Vamos a poñer a apertura de inscripción a semana do 11 ao 14 de febreiro. Con anticipación. Sí. Sí, de esa maneira podrían facer a inscripción, algo novedoso tamén que vamos a facer, porque tuvemos moita demanda. A xente pode vir a anotarse presencialmente, como leva facendo con todos estas excursións, viría a terceira planta en Servicios Sociales, a anotarse presencialmente, pero para aquelas persoas que ese día non poidan vir ou incluso estén traballando, porque sabemos que hai moita xente nova que tamén quere asistir a esta excursión, vamos a habilitar un formulario no que a hora de inscribirse, o sea, o horario de inscripción vai abrir ao mesmo tempo que a inscripción presencial, pero vais a facer a través dun formulario para que esas persoas que non poidan asistir presencialmente o poidan facer igualmente a través do formulario, donde vai a ser por orden de inscripción, porque aparece o día e a hora na que se inscribiron no propio formulario. Entonces, nesta excursión vamos a facilitar un pouquiño para que poida asistir a máximas persoas que queiran. Dende o seu departamento tamén, concelleira, se intenta organizar excursións de varios días, máis longas, xa se intentou antes de que rematara o ano, e agora creo que tamén está preparando outra
que será máis adiante, non? No mes de maio. No mes de maio, sí. En principio sabemos o destino e sabemos máis ou menos as datas, que é en maio. O que estamos aínda é a traballar no que vamos a facer ali aquelos días, a que visitas podemos facer. O destino de costa, non? O destino de costa en Salou, sí. Un destino donde temos pois varias visitas organizadas, pero de momento non podo concretar máis, que aínda estamos traballando nel. Ben, pois deixamos atrás este tema do que seguiremos falando, porque haberá novas excursións, como ben decimos, e pasamos agora a falarlles de outra actividade de envellecemento activo. En este caso falamos da actividade de Enforma Corpo e Mente, que o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando. A actividade Enforma Corpo e Mente, agora tamén chamada envellecemento activo, actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas de Meirama, da Baixa de Cerceda ou tamén na de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. A actividade consiste en realizar diferentes modalidades para adestrar a memoria ou tamén gimnasia de mantenimento básico para manter a mobilidade. Dende agora no local social de Cerceda, no que se realizaba o taller de memoria exclusivamente, vai a comenzar tamén a realizar gimnasia de mantenimento ante a demanda por parte dos usuarios. Xa hai unhas 30 persoas anotadas. Se alguén máis quere sumarse, pode facelo nas oficinas do Concello ou no local social donde se imparte esa actividade. Se trata dunha actividade gratuita. Máis temas. A empresa Alborada Acordeóns, en colaboración co Concello de Cerceda, está impartindo clases particulares de acordeón, que son todos os luns, como pode ser hoxe luns precisamente, na antigua Escola Unitaria de Queixas, no local social de Queixas agora. E son de 7 da tarde a 9 da noite, de 7 da tarde a 9 da noite. Se queren asistir ás clases, poden achegarse precisamente hoxe luns de 7 a 9 da noite, o local social de Queixas, ou poden chamar por teléfono o 667 374 409. De recordar que este pasado domingo onte tivo lugar en este caso un concerto de acordeón. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer aos cidadáns información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, ten que ter instalado evidentemente o WhatsApp no seu teléfono ou tablet e a partir de aí e meter na súa xenda o número de teléfono 609 43 10 78 ou senón escaneando un código QR que atoparán na páxina web do Concello ou nas súas redes sociais. Recibirán unha mensaxe de benvida confirmando a alta neste servicio. En canto aos deportes, estamos a luns. Imos a saber como lles foron os nosos equipos nesta fin de semana deportiva, comenzando polo fútbol, pola segunda categoría Galicia, donde o Queixas tiña un importante encontro contra o líder da categoría, co que caía derrotado pola mínima. Sporting Coruñés 3, Queixas 2. Lembren que era o líder Sporting Coruñés e un Queixas que iba terceiro clasificado. Agora vai cuarto clasificado empatado co Imperator, que é o terceiro clasificado, está en fase de ascenso. O partido en sí, pois, Sporting Coruñés 3, Queixas 2, na primeira metade xa se remataba co resultado de 3-2 a favor do Sporting Coruñés, pero unha primeira parte na que o equipo do Queixas queixouse amargamente da actuación do colexado que en moitas das súas decisións perxudicou o equipo cercedense. Na segunda metade saíase con ese 3-2 e o Queixas tivo oportunidades suficientes como non só para empatar, sino incluso darlle a volta ao marcador. Non foi así, a pesar de ser superior na segunda metade, e ao final pois caía derrotado pola mínima. Como decíamos, Queixas cuarto clasificado, empatado co Imperator terceiro clasificado e aínda con todas as opcións de clasificarse no máis alto da tabla. Na terceira categoría Galicia descansaba o Atlético Cercedense e o San Martiño pola súa parte caía derrotado na casa por 0-4 contra o Aranga. Xa no descanso
perdían por 0-3, algo moi complicado xa de remontar e ao final así foi. E por a súa parte, Rodís tamén perdeu unha casa, en este caso por 0-3, Rodís 0, Visantoña 3, no descanso xa perdían tamén por 0-3. Imos co fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles empataban en Carballo, Bergantiños C, 1, Atlético Cercedense xuvenil 1, o descanso chegaban con empate a 0 tantos, adiantaba Diego Roca o Cerceda, na parte final do encontro, xa no desconto, o Bergantiños C empataba o partido. En canto aos cadetes, vencían claramente por 7 tantos a 2 o Unión Campestre C. Atlético Cercedense Cadete 7, Unión Campestre C 2. No descanso xa vencía o equipo local por 4 tantos a 2, ao final os goles foron acadados 4 por Samuel, 2 por Hugo e outro por Raúl. Os infantís vencían tamén na casa na xornada do sábado. Atlético Cercedense Infantil 4, Betanzos B 0. O descanso iban xa vencendo por 1-0, os tantos do Atlético Cercedense Infantil, 2 para Marcos, outro para Nicolás e outro para Álvaro. Nos máis pequeniños, o equipo alevín vencía na Liga Ouro, Atlético Cercedense 3, Ordes 2, ese era o resultado, victoria por 3-2 contra o Ordes. Os benxamíns, o Benxamín A empataba en Pastoriza, Pastoriza 3, Atlético Cercedense Benxamín A 3, era o resultado, e o equipo B na Liga de Plata, Atlético Cercedense B 2, Xuventude Laracha 2, tamén empataban a 2 tantos. E os prebenxamíns vencían claramente, Atlético Cercedense Prebenxamín 3, Marino de Mera 0 foi o resultado. O fútbol femenino descansaba e o fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Larín 1, Cerceda de veteranos 1, con tanto de Corral, e na segunda B de veteranos, San Martiño 2, Sporting Map 2, cos tantos de Félix e de Alejandro Queijo, que tiveron que remontar un resultado adverso, e o Rodís de veteranos vencía claramente, Rodís de veteranos 3, Cecebre 1, cos tantos de Adrián, 2 de Abeleira e outro de Sanjurjo. Rematamos co tempo, mañán martes será unha xornada de transición, na que unha fronte se irá chegando ao noroeste de Galicia. Agardas así unha mañán de ceus con nubes e claros en xeral e bretemas no interior. Co avance da tarde as nubes irán en aumento, no cuanto máis o noroeste, donde pode haber algunha chuvia feble. Pola noite as temperaturas xa baixarán, pero non terán cambios significativos. O vento soprará frouxo de compoñente sur, virando a compoñente norte pola noite tras o paso da fronte. Traerá despois xa uns próximos días donde o sol será protagonista. Pois así rematamos o informativo de hoxe, nada máis, mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.